Que facemos a Casa Benedito? Pois deixala estar como está. Por que? Porque é unha casa que é moi bonita, temos aí de moitos anos que nos temos tido moitos recuerdos dela. Pois eu digo que non quero que a tiren, que é unha casa que lle teño cariño e que teño moitos recuerdos dela, e que é unha casa bonita que non se debe tirar. Tirar é o último, que al restauren, que dan axudas e que al restauren. Gustaríame que a casa de Benedito non se tirara, quería salvala. Ou tirala ou arreglala. E se conseguimos os cartos podemos arreglala? Sí, claro, sin problema. Pois sí, tirala ou arreglala, pero para min arreglala. Eu son do pueblo e a casa, e crieme vendo esa casa. Para min é importante que este esta casa. Encantaríame conservala porque é de toda a vida, sempre a vimos, creo que é moi bonita, é moi original. En fin, a ver. Queres que tiren a casa de Benedito ou non? A casa de Benedito. Ah, no, Por que non? porque é un símbolo de Navia. Xa o pueblo en sí vai a menos. Entonces o que necesitamos nosotros é que acuda a xente, e aquí vai moita xente, non marchan sin sacar unha foto. Hombre, por favor, é unha cousa que merece restaurala. Eu digo que deixala. Deixala? E que facemos con ela? Pois restaurala. Hai que salvala, claro. Eu non quero que tiren a casa de Benedito porque, a ver, nos tempos que corren, decidir tirar unha casa que ten 100 anos pareceme unha barbaridade. Pareceme que é un fracaso de todos ter que tirar un edificio que é un símbolo de Navia e, en cambio, pois, deixar en pé moitos edificios que son moi feos. Eu quero salvar a casa de Benedito, porque a vin toda a vida aí e hai que conservala. Baixo a miña opinión, se hai a posibilidade de achegar a unhos recursos ben da comunidade ou de quen sexan, pois a min gustaríame que esa casa se conservase. Ahora ben, se non hai posibilidades e tal, tampouco podemos dilatarnos no tempo e estar aí espera, porque o peligro é inminente. Creo que a casa de Benedito se debe de salvar porque é a memoria dun pueblo e creo que traballando algo para conseguir subvencións, para axudas, para tal, movéndose algo a nivel europeo, a nivel municipal, a nivel provincial, se pode conseguir algo e conservar a identidade do pueblo. No, mira, yo soy partidario de arreglarla. O sea, me parece que como centro, es más, la gente la ve cada vez que llega el café o llega al pueblo, lo primero que ve es esa casa, ¿me entiendes? Entonces me parece que es importante tenerla como un punto clave dentro del pueblo. No quiero que se tire la casa de Benedito. Razones ya se han expuesto suficientes. Recuerdos, arquitectura. Todos los que somos de fuera nos parece maravillosa y grande por sus formas. Conservarla, darle un uso. Y no olvidéis que formó parte de vuestras vidas en algún momento. Ola, non quero que se tire a casa de Benedito porque forma parte do patrimonio naviego, como a ponte, o castelo ou edificios singulares como a casa do médico ou a casa do estanco. Si se tira xa non hai volta atrás. E non quero que forme parte desa lista de edificios que un día desapareceron e que xa nunca máis poderemos disfrutar. Eu creo que a casa de Benedito é prácticamente un símbolo de Navia. Por exemplo, a min últimamente deume por pintar cadros e pinto, que pinto? Pois pinto a ponte, o castelo, o muíño médico e a casa de Benedito. Entón, a ninguén se lle ocurre pensar que nos vayan tirar o castelo ou a ponte. Pareceme moi mal. E logo? Porque o tiren porque que queda moi ben na plaza, e é unha casa co difícil que é, moi bonita. Facer a escalera onde que estaba todo feito. Polo medio da galería. Pero bueno, así cambian as cousas.
Eu quero conservar e rehabilitar a Casa Benedito para destinala a actividades culturais e sociais e punto de encontro para a veciñanza naviega. O Concello tiña e ten a obriga de protexer e cuidar o noso patrimonio público, nunca abandonalo e menos tiralo. Eles arreglan en pouco tempo, que arreglen, pero que senón que tiren xa. Que non hai outra en todo o pueblo como ela. Non examina, nada máis miran o físico de fora, que examinen un pouco de dentro, que vexan como está construída, os cementos que ten esa casa. Non hai outra, si tanto mal e tan despreciable tela, porque a compraron. Porque compraron o Muín antes de arreglar esta casa. Que van facer o mismo co Muín? Ou é para ir coleccionando trofeos e non proteger a ningún? O seguinte que será? O castelo? O que será? A casa gustoume máis que me gusta porque está totalmente abandonada. Salvamos a vida ou non ya salvamos? Eu por min salvaille. Por min salvaille. Tirala non, porque os teus veciños de Ral tampouco a queren tirar. Quando faen ben. Claro, porque é unha obra bonita aí. Claro. Hostia. A mí non me gustaría que a tiraran. E a min tampouco. Bueno. Hace poco estuvo un paisano aquí en Navia Suorna, vecino, y dijo que no tenía ningún valor. Que había que tirarla no tenía ningún valor. Mentira, tiene el valor de ser y de estar. De hecho, yo creo que la Torre de Pisa, por muy inclinada y rota que esté, los italianos están empeñados en sostenerla, llevan 800 años en ello. Pues hombre, que ahora hay un edificio bonito, aparte del interés que puede tener cultural, arquitectónico, sentimental, yo creo que merece la pena conservarla. Mantela, restaurala, e que sea pois unha edificación que é xa de feito unha edificación emblemática do pueblo. Si lle quitamos ao pueblo estas cousas que non teñen outros, que vai a ser un pueblo cualquera. E Navia porque ten esa casa, porque ten o puente, porque ten o castelo. Navia. Pois eu a verdade é que levo anos aquí en Navia e sempre conocín a Casa Benedito. E o teu fillo tamén. O meu fillo levaría un disgusto tremendo porque el non quere que a tiren. E eu personalmente tampouco, Que non a tiren. Que non a tiren, nada, non queremos que a tiren. Por mí, todo que sea restaurar y cuidarlo, pues sí. Pois que é unha casa do pueblo que é de ben cultural e que non se debería de tirar, deberíase de reformar. Ou facer algo con ela. Darlle un uso público, se é do Concello, non? Pues bueno, yo directamente es que está muy claro por el tipo de arquitectura que tiene, los años que tiene, yo la salvaría, vamos, es que no hay otra, aparte que bueno, siempre se puede hacer algo para el pueblo, a nivel eso de oficina de información para turismo, biblioteca, para hacer alguna actividad, casa cultural, no sé, hay muchas posibilidades. Sí, la verdad es que es muy bonita, es una casa singular. Creo que hay pocas así por estas zonas y creo que vale la pena recuperarla. Que é moi bonita e que merece a pena que se arregle. Bueno, pues a mí personalmente parece moi importante que esa casa se conserve ou polo menos que non se tire e porque vexo que a praza o único que sirve para aparcar coches, entón polo menos pois que se restaure esa casa ou que non se tire. Bueno, pois eu exactamente tamén penso exactamente o mismo. Penso que é unha casa que é histórica aquí en Navia e que non hai necesidade de tirala. Eu a casa de Benedito, se fora eu quen mandara e quen gobernara, a casa de Benedito non era desfeita, sería restaurada, era a Giralda de Pirico, era un edificio que honraba moito o pueblo, que era moi bonito. Non é unha ruína, é patrimonio, salvemos a casa Benedito. Non queremos que tiren a casa de Benedito. Eu tampouco. Ali medramos, corrimos, saltamos. Ali xogamos, ali temos a nosa vida, os nosos recordos, é o noso patrimonio. E desfacerse do patrimonio non creo que mellore o futuro para nada. Salvemos a casa de Benedito. Unha casa con futuro.
non debemos deixar que tiren a Casa Benedicto porque é un elemento representativo e singular do pobo que debemos poñer en valor e non maltratalo. Porque forma parte dunha serie de elementos arquitectónicos singulares que temos en Navia que nos fain diferentes de outros pueblos, como é a ponte, o castelo, a Casa Benedicto e o muiño do médico. Eses son todos elementos singulares, preciosos, que forman parte da nosa memoria, son únicos ademais, e da nosa historia. Eliminar cualquera deles é como someternos como pueblo a unha amputación traumática. A min se me aseguran que o pobo non vai a pagar ningún duro e que se vai a rehabilitar e a quedar segura, o podo opinar para deixala. Agora, deixala como está é un peligro, é unha ruína. Que facemos ca Casa Benedicto? Arreglarla, por supuesto. Por qué? Porque es un bien histórico, porque tiene su trayectoria. Yo qué sé, no sé qué decirte más. Normalmente vimos aquí cada ano a dar unha volta por aquí. E tamén nos gustaría ver isto en condicións, non como está ahora. E a Casa Benedicto? E a Casa de Benedicto, pois eso, é unha casa que é moi antigua, está moi abandonada, e a verdad que sería ben que lle meteran algo de mau. Me gustaría que arreglaran ben, porque é moi bonita, é non sei, é algo de Navia, ¿no? Que sempre foi o símbolo de Navia, ¿no? Me gustaría que estructuraran ben, que quedara preciosa e que non a tiraran. Pero se non a arreglan, ten que tirala. Por qué? Porque pode facer moito mal, pode caer. Eu dende que coñecín a Navia, para min esa casa forma parte de Navia, é como a ponte de Navia, é de aquí. Sí, que a restauren, sí, senón que a tiren, unha das dúas. Pero así non pode estar esa casa. A min gustaríame que se mantivese a casa, que se mantivese e ao mesmo tempo que arreglase, que non quedase como está ata agora. Sí, eu digo que sí, pero de salvala, que ven arreglala, sí. Hai que salvala, facer unha biblioteca ali ou algo, ou unha escola de música. Pódense facer moitas cousas ali. Que si al deixan e la mañan, que estaría ben, e se non, pues claro, unha cousa ou outra, pero eso. Pues claro que sí, que me gustaría que se salvara a casa. Por qué? Bueno, porque é única. Porque é única, e xa está. Home, está moi deteriorada, pero restaurando ben. E tú que dices? Eu tamén, que queda bonita, así, restaurarla. Vamos salvala logo. Salvala, claro. A casa é moi bonita, eso creo que todo o mundo o sabe, pero quería recalcar que hai moitos posibles usos que se lle poden dar e que terían moitos beneficios para a vila. Non debemos deixar caer a Casa Benedicto porque ao final é a nosa historia e fala de Navia e de todos os veciños. Tirámola. Non, de ninguna, non. A min Non e non. Paga a pena restaurala. Non se debería xa deixar de deteriorar tanto e agora hai que arreglala, se non caerá. E é unha cousa bonita, que a mí me parece bonita. Los que venimos de fuera, é un recuerdo histórico. Cuando llegas aquí a la plaza es bonito verla, ver el edificio es bonito. Pero non verla así caendo. Claro, efectivamente. Y esa es una ya no me meto en el asunto económico. Eso ya bueno, pero si dan algo de ayuda mejor, que para lo que quieren dan ayudas. Y los vecinos para cosas mucho más para cosas mucho más absurdas dan ayudas. Exactamente. Así que Se a queren salvar, ten que arreglala. Ten que arreglala. Porque senón, que facemos? Se vai estar así, e vai baixar unha pedra de arriba e matar a alguén. Xa que xeran en moitos povos, ten unha casa como a Casa de Benedicto, que non é unha casa, Salamán, é unha estatua, a estatua da liberdade en Navia. E por iso hai que apoiar a Casa de Benedicto, que non caiga. Se non cae ela, non caemos nós. Cuidemos e valoremos o noso patrimonio que boa falta fai. A mí me encantaría que esa casa se salvase porque es algo muy de Navia y que se destine a algo interesante para el pueblo.
Pois non sendo daqui é unha pena ver ou pensar que vayan tirar esa casa, pareceme increíble. Hai que darlle outro uso, eso non pode ser. Esa casa non sirve para nada, está estorbando no medio da plaza. Comprouse pretirala, hai 14 anos que xa debía de dar tirada. Acabouse. Había que salvala, porque estou con moito traballo a chegar a ela. Ela e as outras todas. Home, tirala non. Hai que mañala. Eu salvala. Salvala a toda costa. Eu creo que se pode salvar, pero depende en que condicións, quen costee todo eso e como que utilidade se lle vai dar. A Casa de Benedicto tense que salvar. Que a Casa Benedicto que se pode salvar. A Casa de Benedicto hay que salvarla. La hemos vivido desde pequeños y hemos tenido muchas cosas en común ahí, en la plaza. Queremos que exista la casa de la plaza, la Casa de Benedicto. Que no la tire, que la restaure. Estaría mejor restaurarla y que quedase tan bonita como símbolo de Navia, mucho antes que el que tirarla, que es lo más fácil y no siempre lo más bonito. Hay que intentar hacer las cosas mejor, no solo bien. Temos o deber e a responsabilidade de protexer este edificio histórico. É un tesouro do noso patrimonio e da nosa identidade. Salvemos a Casa Benedicto. Eu non quero que se tire a Casa de Benedicto porque a visión que teño cada mañá durante toda a miña vida é o abrir a ventá. Aí hai dúas soluciones, ou se tira ou se arregla, non hai máis. E nada, que tampouco a podes deixar porque lle pode caer a alguén polos pasos que dá. Pero compensa arreglala? Non vai compensar porque hai que poñer o bolsillo, pero... E se se consiguen fondos de Europa? Sí, entonces sí, sempre arreglala porque é un patrimonio para Navia desde fai moito tempo. Pero, claro, aí ten que meterse alguén a meter a pasta, non de outra. Sí, hombre, que hai que salvala, está claro. É un ben do pueblo, joder. Eu tamén quero salvar a Casa Benedicto. Eu tamén quero salvar a Casa Benedicto. Perfecto, e este rapaz que opina? Eu tamén quero salvar a Casa Benedicto. Íbamos planchar el león de Benedicto. É histórica, claro. Sí, porque el plan tiña carbón. É plancha desas que se metía, planchábamos con eso el león de Benedicto. O sea que non quere que tire, claro. No. Cada regla. No quiero que tiren esa casa porque es un símbolo del pueblo. A mí parece moi bonita, todo o mundo que ven lle chama moitísima atención, é do máis fotografiado despois da Ponte e o Castelo, creo. Si, eu creo que ademais é un mal exemplo que xa que se nos pide os particulares que cuidemos as casas, edificios singulares como hórreos ou como pallozas, que un edificio que pertence a unha administración pública pois se acabe tirando. Creo que é un mal exemplo para a cidadanía. Que non a tiren, que o patrimonio, as casas hai que conservalas, hai que cuidalas, que son as casas que levantaron os nosos antepasados, hai que cuidalas. Hai que cuidalas e non tiralas. Se empezamos a tirar casas, isto acabas. Hay que conservarla porque es para mí, que no soy de Navia pero que vivo en Navia, es algo muy emblemático y toda la gente que viene lo que primero fotografía es el puente y después es la Casa de Benedicto y no vale la pena destrozarla para ganar unos metros sabiendo que se puede hacer muchas cosas en esta casa. Lo primero sería igual algo para el turismo. Pues habrá que arreglarla, creo que é mellor. Si non pode estar, está claro, porque vamos, é un peligro. Bueno, pues arreglando quedaba bonita. Plaza temos a bonda. Pois eu penso que había que amañar esta casa, non se pode deixar caer, é patrimonio de todos os naviegos e o noso patrimonio non podemos deixarlo caer así por unha excusa de non ter cartos ou hai que buscar alternativas, pero isto hai que mantenerlo. A Casa Benedicto é unha casa moi bonita, eu non sei, supoño que sería ben restaurala, sabes? É algo difícil, porque conservala sería o bon, pero a utilidade non ten ninguna. É pequenallo, estreito, non vale para nada. Víctor de Pirico fixo un edificio alto, fermoso, exuberante e desafiante para provocar os poderes establecidos da época.
Despois veu Benedito, que lle alquilou tamén a tolda, a toda a súa prole, e encheron de humanidade aquele edificio. E despois veu a administración e abandonouno, deixándolo a mal de Deus. É pequeno, vello, e non vale para nada. Pero acaso a beleza, os sentimentos, o corazón non valen para algo? Salvemos a Casa Benedito. Eu que queres que che diga, meu neno? Tirámola ou arreglámola? Por min arreglábase, pero quen manda, manda. É que non a tiren porque agora eu vei moitos a nave por ver a casa. Mellor non tirala, de momento. Ou que restauren, porque pode caer unha lousa encima da cabeza de alguén. Tirámola, cuanto antes. Teño medo que se me caiga encima. Pareceme que me gustaría que la arreglase. É que non a tirase. Nos gusta la casa, no tendrían que tirarla. Ojalá se haga algo para el pueblo. Pues pienso lo mismo, la verdad es una casa muy bonita. A casa de Benedito, a mí gustaríame que quedara aquí, pero que arreglaran, que se vira ben, porque tal como está é un peligro, vai caer algo. Ahora, se hai posibilidades de arreglala e que quede aí, é un símbolo de Navia. A ver, eu creo que non se debería de tirar porque é unha das señas de identidade do pobo. Todos a recordamos desde sempre, entonces, bueno, é unha pena, é diferente, bueno. Bueno, estaría ben salvala e reconstruíla. Perfecto. A ver. A mí me gusta mucho esa casa y me gustaría que seguiría en pie. Salvala, sí, hombre. Arreglarla e deixala en condicións e queda guapa. Sempre cando veñan fondos da Comunidade Europea para salvala, para salvala, edificarla, restaurala e deixala como ten que estar. Ahora mismo é unha ruína, un peligro po pueblo. Imagínate, hai unha feira, un evento, que hai unha pedra, que hai un cristal e pode facer aí uns propicios. Eu creo que hai que salvar a Casa de Benedito porque forma parte da nosa historia, do noso patrimonio, hai que cuidalo. Tanto esa casa como outras. E neste caso máis, xa que é unha administración é a propietaria. Pues estamos aquí de vacaciones en Navia y nos ha encantado la casa, el estilo modernista que tiene, representa la tradición, la vuelta a las raíces, la vuelta al origen y considero que es patrimonio de la humanidad, patrimonio de un lugar mágico que no debe ser conservada y utilizar todos los recursos, las instituciones, los poderes públicos, los particulares para conservar este patrimonio. Gracias. Pues llevamos aquí unos días en Navia y es un sitio precioso. Tanto los paisajes como todo, y es una casa que aporta gran belleza, así que no creo que debería ser destruida. Creo que la casa Benedicto no se puede tirar de ninguna forma. Es una tradición local, que la he conocido estos días, pero me parece que hay que conservarlo, arrimando monetariamente las instituciones que apoyen para que siga adelante. Creo que se debería poner empeño y fondos para conservarlo. Pues una pena que la tiren, pero ¿por qué la van a derribar? Pues el ayuntamiento dice que estorba y que la van a tirar para hacer la plaza más grande. Pues muy mal, lo veo muy mal. ¿Por qué tiene que estorbar? Un monumento, una casa tan... Yo la restauraría y ya está. No, igual, sí, yo creo que restaurada quedaría muy chula. Hostia, yo que la conozco desde pequeñito, estaría bien que la salvasen y que la mantuviesen. Pues nosotros, ¿cuánto tiempo llevamos viniendo aquí cada verano, Camila? No sé, 14 años. 14 años, y ya es parte de nuestro paisaje, a nosotros nos encanta. A mí por lo menos, yo no sé a ti, Camila. La torre esa de ahí, la de la plaza. Sí, esa es la A do medio da praza? Non hai que tirala. Hai que facela, hai que remodelala. Deixala ela sola no medio. E vai quedar de carallo. Quero que se restaure a Casa de Benedito porque aí me criei. Nacín e criei-me aquí en Navia, pero eu penso que se tiran a Casa de Benedito costaríame moito volver, porque non sería a Navia da miña infancia.
es una pena. ¿Qué te parece? ¿Podríamos salvarlo o no? Yo creo que sí, si se pone interés. Para otras cosas sé que suelen soltar dinero y sí que pueden restaurarlo. A mí me parece que las cosas antiguas tienen mucho más valor que todas estas cosas que hacen nuevas, y me parece que es muy interesante el mantener la historia de los pueblos y de los sitios. Tirala é perder algo irrecuperable, sin ninguna dúbida. Simplemente nunca máis se podrá volver a facer como está feita, e tirala é quedarnos un pouquiño máis huérfanos en Navia do que é, dese carácter e esa impronta que ten. Eu non quero que tiren a casa porque hai un callejón moi chulo. Desde que baixamos do Muxo, sendo ben pequenas, as vistas que temos desde a nosa terraza son estas, as da casa máis peculiar e pintoresca do noso pueblo. Por iso non queremos que a derriben, pois notaremos a súa esencia e para vela teremos que pechar os nosos ollos.